Amigotas, pásame por aquí porque vamos a estar probando estes polvos de Huda e estes de NYX. Ui, os de NYX, estes dous. Comparamos e ao cabo dunhas horas volvemos e miramos a ver que tal. Con esta borla, que está usada porque é a que uso cos polvos de Huda, vamos a coller, descargamos, e no lado izquierdo da cara ponemos Huda. Vale, ahora vamos a estar probando os de NYX. É a primeira vez que os poño. E collemos unha borla nova. Como podes observar, está sin utilizar. E collemos os de NYX, descargamos. Vale, pois este sería o resultado despois de estar todo o día cos polvos. Para min valen os dous. Adiós!